Pontevedra volverá a converter nunha festa máis aló do deporte a súa cita co Campeonato do Mundo de Triatlón 2025. A cidade ten preparada unha ampla programación cultural paralela con música e animación. Por algo repiten aquí, é dicir, a xente ven aquí porque hai unhas actividades paralelas absolutamente increíbles e aparte de facer a práctica deportiva, pois tamén a xente disfruta e logo desfrutar do país, das Rías Baixas, de Galicia, pena, porque isto non é só de Pontevedra, sino que estamos posicionando a Pontevedra, pero no mundo e cando posicionamos a Pontevedra, posicionamos a provincia de Pontevedra, as Rías Baixas e a Galicia en xeral, non? A cita comezará o venres 20 de xuño ás 6:30 da tarde coa cerimonia de apertura que correrá a cargo da compañía pontevedresa Pablo Méndez Performance. Ata o 29 actuarán tamén Javier Lago, La Mosca Valiente, Cora ou Green Hot Peppers. O broche final porá no día 29 Broken Pitch e Liorta, a banda do triatleta Javi Gómez Noya. Na clausura vai actuar o grupo Liorta con Xavi Gómez Noya, que non compite nas carreiras, pero que vai a actuar co seu grupo Liorta. Unha festa do deporte, pero que queremos que toda a xente que se acerque a Pontevedra, todos os deportistas e visitantes, pois que conozan tamén a nosa cultura e, por lo tanto, vamos a facer unha aposta tamén pola cultura galega e tamén pola música e pola cultura locales, non? Este Multisport 2025 coincide tamén con dúas citas na cidade. Unha delas, a celebración do Orgullo, con propostas como a actuación de Mondra o día 27, a Feira Marica ou o Festival de Cinema Ambienta. A outra, o arranque da Bienal Internacional de Arte, que contempla accións como unha proxección con música sobre a peregrina polo artista francés Patrick Warrener. Este Multisport ten unhas características especiais porque coincide coa celebración tamén do Orgullo, que vai haber toda unha programación paralela impresionante, a aposta pola diversidade en xeral, e tamén coincidirá coa inauguración da Bienal Internacional de Arte, que ten tamén actividades paralelas con algún tipo de proxección lumínica na peregrina, etc. A programación reúne 25 puntos de interese entre concertos de distintos formatos, arte e convocatorias relacionadas coa cultura LGTB. Todo para facer aínda máis atractiva esta cita internacional que traerá ata a cidade a máis de 12.000 persoas.